Hoxe daba comezo a campaña de vacinación fronte a gripe. Entre os primeiros en recibila están os maiores de 80 anos que xa cumpliron 6 meses desde que se lles administrou a segunda dose da vacina COVID. É a propia Axencia Europea do Medicamento a que recomenda que as persoas deste rango de idade se lles suministren as dúas vacinas xuntas. En principio non ten por que haber ningún problema, son a vacina da gripe pódese suministrar ao mesmo tempo que outro tipo de vacinas e o que nos dicen desde Saúde Pública e a EMA é que se poden administrar conxuntamente as dúas. O protocolo é sinxelo, non hai que pedir cita. O Sergas envía aos maiores de 80 a mensaxe de citación para a terceira dose da vacina COVID e ofrécelles por a da gripe. Pinchazo nun brazo, pinchazo no outro e agardar despois os 15 minutos de rigor. Na área sanitaria hai máis de 32.000 persoas maiores de 80 anos e o obxectivo é que o 15 de novembro estean todos vacinados. Non se trata de tramos pechados, polo que pode solicitarse a vacinación noutro momento. Nesta semana temos 10.000 persoas citadas, de lunes a sábado, en todos os puntos de vacinación. Non acabamos, no que na área sanitaria de Ourense temos 32.000 maiores de 80 pendientes de vacinar. Entonces, bueno, pues nada, empezaremos esta semana cas 10.000 dosis que nos dixeron que nos correspondían para esta semana. E a semana que ven, pues estamos á espera de que nos digan tamén a ver cantas dosis dispoñemos para volver a citar nos 14 puntos.